2,2 millóns de euros en axudas. Esta é a contía que repartiu ata o día de hoxe o Grupo de Desenvolvemento Rural Salnés Ullaumia, sempre dirixida a proxectos para dinamizar o rural da nosa contorna. Detrás de calquer proxecto sempre hai moito traballo. Son proxectos que un pouco tocan todos os paus, é dicir, escapamos un pouco dos tópicos de centraos en cousas moi puntuales para ser proxectos dunha certa dimensión e, sobre todo, un pouco que máis me honra e como presidente e tamén que agradezo a colaboración dos técnicos ese traballo innegable moitas veces que fai que cunha pequena inversión teña un efecto multiplicador importantísimo a hora de conseguir proxectos para o desenrolo da comarca. Ademais dos cartos destinados directamente polo GDR, hai que ter en conta o investimento que se xerou. En total mobilizáronse 13,5 millóns de euros, repercutindo nunha creación e consolidación de emprego de case 250 postos. Eu creo que é fundamental a posibilidade que dá o GDR de asesorar, de identificar necesidades, de armar esa especie de puzzle imposible que cando un empeza un proxecto pensa que vai a ser complexo, ata a posibilidade de financiación a fondo perdido e de conseguir melloras de financiación do proxecto. Creo que ten todos os ingredientes para ser unha ferramenta fundamental e indispensable. Onte o GDR celebrou a súa Asamblea Xeral de Socios. Aprobaron todos os puntos tratados por unanimidade, algo que, segundo o seu presidente, débese ao interese dos membros por traballar cara ao futuro. Ademais, resolveron os proxectos da convocatoria 2021 por un importe total de máis de 250.000 euros. Somos conscientes de que hai unha necesidade de asentar poboación rural e de ter proxectos que favorezan eso. Vemos que hai un interés en levar adiante proxectos e iso non pode camiñar solo, ten que ir tamén da man de institucións, da man de xente que nos bote un capote aí a hora de conseguir recursos, obviamente. A variedade de proxectos subvencionados é ampla, así van dende a dotación de novos servizos para a cidadanía ata a compra de maquinaria, pasando pola creación de novas prazas de aloxamento turístico, infraestruturas deportivas, culturais e sociais e o impulso das novas tecnoloxías.